presentados ao autor destas dúas obras de teatro, Roberto Salgueiro. Roberto Salgueiro naceu en Caracas el 28 de outubro de 1966. É un escritor e director de teatro galego. É director da Aula de Teatro da Universidade de Santiago de Compostela desde o ano 1990. Dirixe cursos e participou en tarefas de traducción e dirección de teatro da Lúa e UVG Teatro. Colaborou en revistas teatrais. Presentados en numerosas localidades de Galicia e España, así como en outros países do mundo. Gañou unha gran variedade de premios. Premio Álvaro Cunqueiro en 1978, con O arte do xardín. Finalista do Premio Álvaro Cunqueiro en 1979, con Historia de Enea. Premio Álvaro Cunqueiro no 2000 con Elena García ou Bernardo Sentado. Finalista do Premio Rafael Dieste no 2001 con Matanza. Premio Álvaro Cunqueiro no 2002 con Moller Final. Premio de Dramaturgia Carlos Couceiro no 2002 con Apnea. Premio de Teatro Ambiente no 2006 con Memoria de Elena María. No ámbito teatral escribiu obras como O arte no xardín en 1979, representada polo Centro Dramático Galego. Historia de Enea en 1979, representada polo Teatro do Atlántico. Eliana García ou Bernardo Sentado en 2001, por Xerais. Matanza en 2002, Deputación da Coruña. Apnea, 2003, Editorial María. Moller Final, 2003, Xerais. Historia de lluvia que cae todos os días, 2008, Xerais. Memoria de Elena María, 2009, Difusorio. Valentino Rufín e Ari Tiagán, de Viaxe a Milán, e Vanse Moncán, 2009, Bahía. Roberto Salgueiro tamén escribiu ensaios como Teatro Nacional de Nacionalismo, Bate, Comedia Claustrofóbica, 1999, 99, Como facer teatro hoxe, Manual Básico de Traballo, en 2015, Xunta de Galicia. Fixo varias traduccións como A arte do teatro, de François Robón, 2002, Universidade de Coruña. Os camiños do actor, formar para actuar, de Josep Ferral, 2004, Galaxia. E agora, dixémonos coas palabras do actor. Tiene que pulsar. Vale. Bueno, sí. Muchas gracias por convidarme. Muchas gracias ao Departamento de Galego do Instituto por dedicarle tempo dentro do seu traballo no centro, pero seguro que moitísimas horas fora do horario laboral para poder levar adiante estes dous proxectos iniciantes. Eu estou alucinado. Comentaba antes que pensaba que iba de representar dúas escenas, un par de escenas de cada peza, pero de repente sucedemos dous textos que teñen unha dificultade enorme, porque eu escribí estes textos para poñerse en escena. Por exemplo, o texto de Valentino Rufín e Joaquín Villabán é un texto tremendamente complicado escénicamente, pero en Memoria de Elena María, que dúas actrices solas no escenario falando, e de repente pues estou tremendamente sorprendido e moi agradecido, desde logo. Bueno, eu teño unha chuleta, e aquí nun papel algunas cousas, porque tampouco sabía exactamente que queríades que vos contase, e sobre todo que vos pudese resultar de interese. Entón, como tampouco quero daros demasiada chapa, eu son moi amigo de dar a chapa, vou procurar ser breve. Bueno, a miña enhoraboa ao reparto, ese fantástico reparto que podemos aludir todos unha vez máis. Estaba en el nivel porque estaba pulsando todo el rato el botón y no tenía que pulsar. Estaba aquí haciendo ya. Ya estuvo un poco
se marca un premio literario que realizades aquí. Entón, pensaba que os que estades aquí, aparte de ser amigos e amigas da xente que está presentando estas obras de teatro, tamén participastes neste concurso literario. Entón, eu pensaba que podía decirvos que vos resultase de interese os que escribides. Normalmente, cando alguén fala desde aquí, presupoñedes que o que ten que dicir ten que ser interesante. Pero esa é unha presunción que ás veces é equivocada. Eu non sei se o que vos podo dicir é interesante ou non. O que vos podo contar é cal é a miña experiencia. Entón, eu, pola miña trayectoria, podo vos contar por que escribo en galego e por que escribo. Veredes. Para un galego falante, unha persona que vive, que se expresa con normalidade en galego, é normal escribir en galego. Da mesma maneira que para unha persona que fala en castelán, vive en castelán, pois para un madrileño é normal escribir en castelán. No meu caso, os meus pais son galegos, eles naceron en Cariño, en Ortigueira, e emigraron a Venezuela. Muchísimos anos, eu nací en Venezuela. Nacín ali, creíme ali, e despois os meus pais, cando regresaron, en lugar de regresar a Galicia, que era, digamos, o normal que facían os emigrantes, eles regresaron, pero regresaron, fixadevos, outro extremo da península, Almería. E ali foi onde eu empecé a aprender a leer, a interesarme pola literatura, polas chavalas, pola vida. Estive ali hasta entrar na universidade. Os meus pais falaban en galego entre eles, pero os fillos non nos falaban en galego apenas. O meu coñecemento do galego era cero. Para mí o galego era a lingua clave na que falaban os meus pais cando non quería que nos enterásemos de que estaban falando. Así que cando cheguei a Coruña, con 18 anos, pois para min foi un shock cultural a todos os niveis, porque eu estaba feito a escoitar falar todo en español, expresar en español, a un clima, unha cultura, unha maneira de entender a vida que non tiña moito que ver con isto. E a mí xa me gustaba escribir, e escribía en español. E cando empecé a escribir, aquí, pois, houve un momento no que eu notaba que o escribir en español non conseguía expresar exactamente o que sentía. Pero a miña formación en galego era nula, non tive a oportunidade de aprender. Entón, a miña maneira de aprender pois era escutando, lendo os meus amigos, e empecé a escribir nun galego imaginadevos, único absoluto. Pero, sin embargo, me identificaba moito con esa lingua, pseudolingua coa que eu estaba escribindo, e que me axudaba a contar cousas que, sin embargo, en castelán non era capaz de contar. E así foi pouco a pouco como me fui introducindo. E eu, para min, a lingua galega acabouse convertindo nun medio para expresar cousas que sí podía contar de unha maneira que en castelán non podía contar. Porque o mundo que me rodeaba necesitaba ser expresado en lingua galega. Para min, falo da miña experiencia. E agora, por exemplo, estou traducindo un texto a inversa, estou traducindo ao español, un texto ambientado en Galicia que me resulta dificilísimo traducir porque hai moitas palabras, moitos termos que non teñen a traducción exacta. O que quero dicir con isto é que as linguas son medios de comunicación, pero que teñen moito que ver coa nosa identidade, coa nosa maneira de ver as cousas, de vivir as cousas, de aprecialas, e que son ferramentas útiles todas, calquera lingua. Bueno, esta era a miña primeira parte. A segunda parte é porque escribo. Bueno, eu creo que na vida, e así sempre transmitir as miñas fillas, teño dúas fillas, por certo, que se chaman Elena e María, daí ven o título, porque todos necesitamos ter unha memoria e en que as miñas fillas non viviron nada de guerra civil, non viviron nada de guerra civil en España, pero todos somos
parte da memoria da sociedade na que vivimos. Entón, vos que estades aquí sentadas, formades parte dunha historia dun país que leva moito tempo vivido, e temos que ser conscientes disso. Bueno, pois eu as minhas fillas sempre lles digo que o que máis importa na vida é ser feliz. Buscar a felicidade é o máis importante. Que pasa? Que a veces un pode pensar que nós podemos encontrar a felicidade no hedonismo, no nanismo, en moitas cousas, pero podemos atopar a felicidade nos amigos, na familia, nun teléfono móvil, nun coche, en moitas cousas, pero se non somos capaces de topalas en nós mesmos, se non somos capaces de topar a felicidade en nós mesmos, é moi difícil chegar a ser feliz. E o que acabamos facendo é depender dun amigo, dun mozo, dunha moza, depender dun móvil, dun ordenador, dunha bebida. E este rollo que ven a que escribir ten que ver con iso, porque cada un escribe o que fai, no fondo, creo, da minha experiencia, que fala da súa felicidade. O acto da escrita é a procura da felicidade, ou debería ser iso. Tamén hai xente que escribe e que ve como un negocio. É outra maneira de entender a escrita, pero creo que os que estamos aquí quizá nos podemos interesar máis nesa outra experiencia. E realmente cando un escribe o que fai é tratarse consigo mesmo e a necesidade de buscar un espacio onde estea máis cómodo, máis a gusto e onde poder liberarse. Seguro que todos que estamos aquí alguna vez escribimos algo para sentirnos mellor. Non porque quixésemos ser excelentes poetas ni fantásticos novelistas, sino porque queremos contar algo que ninguén vai escoitar. E queremos, cando escribimos, que de alguna maneira se faga realidade algo que nos necesitamos que exista. E por esa razón eu prefería escribir e por esa razón sigo escribindo. Por esa razón non son rico, ¿no? Porque non contemplo a escritura como un negocio. E bueno, xa eu creo que reiterar o meu agradecemento. Además estivo moi ben organizado porque fixe unha tarde moi bonita. E moitísimas gracias ás actrices, ás compañeras que están aquí comigo na mesa por esta excelente presentación e aos compañeros que presentaron as obras de teatro que o pasaron moi mal pero que conseguiron presentar e que romperonse. Moitas gracias a todos. Lucas Aguirre Cervenza. Un forte aplauso. Non recollemos. Claudia García Sánchez. Juan Otero Contar. Sofía García Vázquez. Carlos Telmo Martínez. Sara Martínez San Martín.
Andrés Otero Vizosa. David Muiños Figueira. David, bravo. O segundo premio é para Andrés Hernández Vázquez. Segundo premio. O vale. E o primer premio é para Mateo Parada Radín. Vale, comenta, Alejandra. Están de excursión de fin de curso, esa é a razón de que non estén aquí. Pero comento. Os alumnos que faltan é porque están na excursión de fin de curso. Ahora vamos ca categoría B. Pode desbaixarse. Empezamos cos finalistas. Natalia Blanco Piñeiro, do IES San Senxo. Sara Agís Leiro, do Colexio Abrente. Pablo Troncoso Pereira, do IES San Senxo. Alejandra Eid Rodríguez, do IES San Senxo. Sergio Carvalho Rodríguez, do IES San Senxo. Alejandro Martínez Rey, do IES San Senxo. Nair Fieites González, do IES San Senxo. Sube aí para a foto. Jesús Soeiro Figueira, do IES San Senxo. Ahora vamos con finalistas. Segundo premio. Segundo premio para Alejandra Rodríguez Ceja, do IES San Senxo. Fernando Briones Villaluste, tamén do IES San Senxo. Venga, vamos, Fernando. Categoría C. Finalistas: Eloy Rey Míguez, do IES San Senxo. Vos estuviste. Andrea Pérez Gondar. Colocámonos un pouco máis no centro. Alejandra, un poquinho máis ao centro, para que teñan espacio. Rocío Matilla.
David Manuel Gómez no. Martín García. Sí. Pablo Rodríguez López. Elena Torres Mirón. Mónica Justo Fontana. E agora vamos cos premiados. O segundo premio é para Celia Rodríguez Villaverde. E o primeiro premio do certame literario é para Ana Rodríguez Domingo. Con esto damos por rematado o acto. E con isto damos por rematado